Ola, vouvos decir o libro que máis me gustou. Foi Co ollo da ai. E o poema que máis me gustou foi Coa o. Os voulle contar. Os ollo todo lo toco, todo toco como loco. Toco cocos, toco motos, toco bolos, toco mocos, toco todo como loco. Topos, globos, lobos, rombos, como loco toco todo. Los ojos no poso como mono loco. No solo, no como, no sobro, no toso. Solo rozo, toco o sobo. O dolor como colmo bobo. No gozo, lo rompo todo. E xa está.